Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidas, benvidos de novo ao Baleiro Perfecto, este podcast singular que ven da man de A que cheira papá, esa páxina nomeada aos premios, non os Mestre Mateo, pero a cales estábamos, Rodicio, cales eran os premios. Vamos facer autobombo deste... O premio Follas Novas, a gala do libro. Polo noso labor, non? Divulgando literatura... Sí, mellor proxecto literario na rede, técnicamente. Isto é unha maravilla, É probable un punto álxido da nosa carreira, como... Sí, estamos a ver se non lo dan para retirarnos. Como sinvergonzas. Bueno, tiñamos que facer esta sección de autobombo feita xa tal, seguimos cos presentacións normais. Antes de Rodicio, que xa coñecedes, igualmente vou presentar a Alba, porque por tradición, por doutoramento, ten que ser a primeira en ser animada. Así que Alba Rozas, compañeira, que tal, todo o mundo ben? Hola, que tal? Todo ben, todo ben. De algún xeito estás a gusto contigo mesma nesta xornada de temporal, que non vou dicir o momento exacto porque non paga a pena, pero podría ser. Especialmente a gusto. Teño aí un proxecto entre mans que sairá nos vindeiros meses e que poderemos anunciar por aquí. Yo xe demos un paso máis, así que especialmente a gusto. Creo que este sitio sería o idóneo, non? Como para dar exclusiva no momento en que isto suceda. Home, vos seredes os primeiros en sabelo. Sodes os primeiros. Dependendo do tempo, non? Da liña temporal xa o sabemos, pero ainda non o sabemos. Isto é moi Shingeki, non? En realidad xa o sabemos, pero ainda non chegamos a... Temos tamén, xa apareceu por aquí para facer autobombo, o señor Guillermo Rodicio, mister. Que tal, joder? Verdade que pega bastante, o de falar dunha cousa que está nas sombras e non dicir o que é, pega bastante co episodio de hoxe. Sí, a verdade é que sí, logo veremos aí tal. Eu xa digo a xente que vaya preparando o papel albal, e non exactamente para drogarse nin nada por el estilo, pero para outros usos. Bueno, xa veremos. Temos por aí, como sempre tamén, a Mr. Pablo Pesado, compañeiro. Que tal, xente? Estou aquí en Santiago. Hoxe non me preguntaxes onde estaba. Non, quería evitar, como sempre dicía que me preguntades, esta é unha invasión da miña intimidade, dixen, hoxe non llevou, non quero. Botei non hai ninguén en la link agora mesmo. Non, eu tamén estou en Santiago. No. Eu tamén estou en Santiago. A la link marcharei mañá antes de marchar para Salamanca. Preocúpame o mainstream que empeza a ser Santiago en sí mesmo, non? Estamos quedando xa no propio meme galego de facer cultura dende ali solo, non? Pero aquí estamos a Resistencia Coruña. Ok. E temos esta persoa que acaba de falar, como non, o Mr. Darío NJ, Darío MJ, compañeiro. Bueno, podría ser o meu irmán, e non o saberías. Que non o saberíamos, non? En plan, nos confunden por aí, pode ser, quen o sabe? Nesta liña temporal tan singular na que nos movemos. Sexa como for, hoxe non imos perder demasiado tempo coas presentacións, porque temos un tema que dá moito de que falar, moito do que pensar e moito do que escoitar por aí adiante polo mundo, non? Hoxe... normalmente desvelo o tema, non? Sí, poño o tema, non? Estaba pensando cal era a miña dinámica neste sistema. A xente letrada de Charlie. Claro, hai xente que, claro, exactamente. Primeiro poño a cita, non? Efectivamente, poñemos unha cita ahora misteriosa que a verdade non sei de que vai ser. Sei que nas últimas dúas programas que gravamos foi unha canción, máis ou menos, porque era necesario, pero nesta creo que imos volver a coller o fílmico. Así que nada, escuitamos, abrimos orellas e xa volvemos nun minuto. Non vou dicir nada se non recibo garantías. Garantías? Sí. De que imos sair daqui. E non metidos nun maleteiro. Non sabes quen somos, Coop. Non, profesor, non o sei. Coñeza meu pai, o profesor Bran.
Somos la NASA. A NASA. A NASA. A mesma NASA para que boaches. Dis que a pecharon porque se negou a lanzar bombas desde a estratosfera sobre os esfameados. Cando se decataron de que matar xente non era unha solución a longo prazo, reiniciamos o traballo en segredo. Por que en segredo? Porque a opinión pública non aceptaría os gastos en exploración espacial cando hai dificultades para poñer comida na mesa. Así, efectivamente, imos falar de conspiracións, e por iso dicía do papel albal, non? Preparados vosos gorros de aluminio. Isto estamos preparados para que non nos pillen noutra. Aquí, vampiro existen, xa o sabedes. Hemos sido engañado tamén. Pero non sei que vai pasar neste programa, a verdade, un tema un pouco aberto, non? É un tema que cando o propuxemos por aí, a mí me sorprendeu, creo que foi Pablo, non? O que máis ou menos puxo aí, pero pareceume bastante chulo nas ficcións e creo que tiña moito tal, non? E mesmo, probablemente ese son dos que máis falemos da realidade en sí, non tanto da ficción, que tamén falaremos de ficcións, pero creo que é interesante, non? Creo que nos estamos abrindo novos camiños, xente. Creo que estamos empezando a fuxir xa das nosas viaxes temporais, inda que algún día volveremos a elas, pero aquí vai. Por vez primeira, antes de nada, antes de asaltar a definición, creo que todo o mundo máis ou menos pode entender ou imagina que é unha conspiración, inda que creo que vai dar moito de sí a parte da definición. Imos falar das nosas, non? Das nosas primeiras veces con definicións tamén, con conspiracións, con definicións tamén, pero con conspiracións. Definicións, joder, facer un podcast de definicións, tío. Facer un podcast de definicións, ¿no? De, oye, a mí me gusta a idea, pareceme así como bastante meta. Bastante meta, ¿no? Entraríamos nas dinámicas... Diccionarios. Sí. Sería como facer como unha cea de Nadal, pero non como non, algo de onde estémonos dentro do programa. Algún día o faremos. Ei, moi meta. Non vai pasar. Alba Rozas, compañeira, contanos a túa vez primeira cunha conspiración. Pois de ser consciente de que estaban conspirando contra min. Pois veredes, cando estaba chegando a... Eu tiven a primeira Nintendo, a primeira Game Boy que veu ao mundo. Esa que sobreviviu a bombas e por aí. Bueno. Pois aínda funciona, e é a única que funciona. Teño o resto de Game Boys, pero as outras non funcionan. Pois un dos primeiros xogos o que xoguei, que creo que xa falei aquí del varias veces, é o Super Mario Land. Entón, quería ser a primeira da familia en pasar ese xogo, porque non conseguíamos chegar ao final de todo. As outras persoas da familia que tamén xogaban. Nunha das últimas fases finais, cando pensas que rescataches a princesa, pasa en fases anteriores, pero cando pensas que xa estás na final e pensas que rescataches a princesa, pois a princesa convírtese nun bicho. E tes que pasar aínda outra fase máis. Entón, pois aí é cando sentín que estaban conspirando contra min. Así por primeira vez. Era toda unha conspiración de Bowser. Sí. Os bichos todos conspirando contra o pobre Mario que era eu e non había maneira de rescatar aquela princesa. Sí. Gústame o concepto tamén de ser a primeira en pasar os xogos, como a primeira en conseguir un título universitario, a primeira en pasar o Super Mario, todos os teus logros familiares. A primeira en conseguir o título universitario non fun, pero sí que é certo que a primeira en pasar o Super Mario fun. O que pasa é que o Super Mario tedes que entender que despois tamén quedou moi desfasado e despois pois meu irmán superoume en moitas cousas porque é gamer, entón que eu xa non podo dedicarme a iso. Pero sí, o fito de pasar o Super Mario Land completo é meu. Despois cando chegou meu irmán xa había Super Mario Bros, xa non se xogou a iso. Pero o do Super Mario Land é meu. Bueno, un bo récord Guinness, non? Compañeiro Guillermo Rodicio, cal é a túa primeira vez con isto? Son consciente de que levo contando varias historias sobre fútbol na miña xuventude neste podcast. Non sei por qué, como que conecta con moitas cousas, pero a de hoxe tamén está relacionada co fútbol. Como xa sabes todas, cando eu vivía no Barco xogaba bastante o fútbol, xogábamos o fútbol 11, xogábamos pois na Liga Galega, bueno, era a Liga de Xuvenis de Ourense, e íbamos basicamente pois por moitos sitios de Ourense a campos de fútbol a xogar o fútbol. E hai un partido en particular
que recordo moito porque fomos a xogar a un campo de terra que hai en Ourense, cerca do centro comercial da Ponte Vella. E eu recordo moito porque era un partido onde chovía moitísimo, era en pleno inverno, estaba a chover toda a semana, e o campo estaba bastante embarrado. Pero en particular estaba embarrada unha das bandas. E eu xogaba de extremo esquerdo para adiante. E a metade do campo estaba extremadamente embarrada e eu fallei 3 ou 4 veces goles a porta vacía ese partido porque o campo estaba embarradísimo. E ao final perdimos o partido e eu foi culpa miña perder o partido. Pero eu non son tan malo xogando a fútbol, así que definitivamente foi toda unha conspiración contra min. Descubrín posteriormente que a Federación Ourensana de Fútbol colocara este campo en cuestión con unha lixeira inclinación cara á esquerda, de maneira que era ese lado o que se embarraba moito máis. E eso só era ao principio, porque descubrín que a miña propia mai estaba metida na conspiración, porque nese inverno non me deixara comprar as botas de tacos de aluminio que aguantan moito mellor en auga, e tiña que xogar cos tacos de goma que me facían esvarar. E ata agora é ata onde cheguei nesa conspiración contra o meu ego futbolístico. Diría, Rodicio, que eses tacos de aluminio eran un pouco como o teu gorro do papel albal. O que me protexía contra o control da Federación, exactamente, sí, literal o mesmo. A ver, ese material, en fin, non sei se temos algo... Habría que pensar, tenemos que facer a nosa propia conspiración de cara ao aluminio. En plan... Sí. O sea, o que está claro é que eu non xogo tan mal o fútbol, vale? Vale. Creo que quede claro. Darío, ti queres falar de como xoga Rodicio fútbol, que o coñeces, ou prefires contarnos outra... Eu prefiro non tocar ese tema porque é unha constante fricción entre Rodicio e máis eu. Porque, bueno, xogamos xuntos na universidade no mesmo equipo de fútbol. Bueno, eu xoguei e Darío estaba ali. Podedes decir o nome dese equipo? Porque probablemente teña algún nome universitario destes de merda. No, ni sequera tiña nome, creo. No, chamámonos filoloxía. Darío non estuda filoloxía, que claro. Nivel. Bueno, bastante ten gracia. Para que os hagades unha idea, sí. Un pouco descafeinado. Eu agardaba un Coca Juniors ou algún destes que sempre aparecen nas listaxes de o nivel era que a xente xogaba 5 minutos e aos 5 minutos se pedía o cambio. O sea que... Bueno, eso está equipo aí. de senvergoña, eso, pero bueno, sí. Sí. Bueno, conta. A miña primeira vez, pois, non sei se dicir aquí un pouco para facer un pouco o salti os compañeros de podcast de Harry Potter, tío. Porque o de Voldemort é unha conspiración. E xa está. Wow. Historia, Dani. É a túa primeira experiencia con conspiracións, Voldemort. A ver, non sei se a miña primeira, pero a que lembro agora mesmo sí, pero a que ven agora mesmo a cabeza. Home, tamén está a serie de Men in Black, era de Miguel Anxo Prado, que votaban na dúas. Non? A hostia, Sí, pues, a hostia, sí. Esa tamén tiña bastante que ver. Pois xa falaremos, pero eu co de Harry Potter non estou de acordo. Xa che contarei despois por qué. Esa creo que fixera Miguel Anxo Prado, non sei se fixera un fío. Miguel Anxo Prado ten Twitter, non sei onde lín, pero unha entrevista que lle fixeran e tal, quizáis. Era super interesante porque lle deron unha liberdade absoluta para facer os aliens e tal. Era un dos traballos que máis lle gustara, que máis lle prestara a facer no seu día. Hostia, comentara. Estaba moi moi feita, a verdade. Que pasara xenial. Estaba moi guai. Moito mellor que a película, obviamente. Sí, diferente, dende logo. Bueno, Pablo, ti? Pois eu tiña unha historia así non moi interesante tampouco, a verdade, porque daballe volta sobre o tema das conspiracións na miña vida e doume de conta de que case todo o cine de consumo americano ten conspiracións por algún lado, non? Entón, érame moi difícil lembrar cal podía ser a primeira. Entón, ia tirar dun recordo así persoal que unha das miñas obras favoritas sobre conspiracións, que é 20th Century Boys, un manga moi coñecido, pois lino indo en avión ao festival, o Sonar, hai xa moitos anos, é como un recordo que teño así como moi profundo, non? De o brao chegando, o festival, estar lendo isto, bueno, un recordo así de idea durada.
Pero agora, mentre falábamos, decateime de que eu montei unha conspiración, e non o lembraba. Xa vos contei algunha vez que era un neno moi repelente, en fin, xa vos dei algúns datos a este Cremos, respecto. Pois entre as miñas actividades de repelencia infantil, montara unha especie de club de espías que se chamaba a CIA, e eu repartía carnés, como os carnés da galeguidade, pois carnés de Se espía. chamaba a CIA. A CIA, sí. Joder, a imaginación aí a full, A full. E dábamos carnés a cada quen, a cada membro asignáballe un nome que era un animal e un adxectivo, non? Como tigre, eu que sei, brillante, así, e cada persoa era un oso, Tigre do o que futuro, sexa. tigre do futuro. Tigre do futuro, sí. E nada, a conspiración fallou por falta de interese dos membros, a verdade. A pesar de que lles fixen uns carnés así plastificados preciosos, pero sudaron moitísimo. Hostia, plastificados, ademais, cuidado, O clube de espías que se chama a CIA e todos teñen nomes de indios, tío. É que é unha locura. Tiña 6 anos, Rodicio, a ver. A ver, dalle chance, non? Claro, Bueno, pois eu fui víctima dunha conspiración masiva que se dá habitualmente nos fogares, que depende do sitio ten unha lenda ou outra, pero no fondo é o mesmo, que sucede no Nadal, máis que nada, en a que Cuidado. claro, máis que nada, pois algún botalle, o sea, fan crer, non os pais, masivamente fan crer aos nenos e nenas que hai algo, un poder máxico por aí que pois que che deixa regalos, que invada a túa casa, un fogar, a cousa que sempre me parecerá unha idea terrorífica no fondo, pero que funciona, non? En plan, aquí en Galiza pois temos o apalpador, outros dirán que é Papá Noel e outros dirán pois os Reis Magos, non? Pero sempre me parecerá unha conspiración das máis extendidas no mundo, das máis masivas, non? No sentido estricto. E sobre todo porque además é terrible porque estás enganando os nenos, non? Os cativiños, o sea, é como moi fácil, non? Que che colen esta, non tes base esencial teórica para poder rebatir tal asunto. Ata que supoño agora que chegue a internet é máis difícil controlar os cativos, non? Pero eu concibo poucas tan masivas como esta tan tan ben fiadas, ademais, o sea, hai excusas para todo. Pero sí, polo menos hai regalos, non? É unha conspiración positiva no sentido estrito porque obtés algo. O sea, hai unha mentira que cae sobre ti, pero recibes unha compensación, ás veces económica, ás veces material, ás veces en especias, e creo que no fondo pois está ben traída, non? Ben levada, así que non vou protestar en exceso sobre ela. Un gato por aí. Bueno, dito isto, vou poñer aquí a melodía básica e absoluta que temos neste falangullo e damos paso a seguinte sección. A seguinte sección consiste evidentemente en definir a movida, en definir as conspiracións. Así que, Alba Rozas, teu o micro durante aproximadamente 2 horas. Así que adiante, sempre adiante. Non, vou ser rápida. A ver, o termo conspiración provén do latín conspiratio, conspirationis. Sorpresa, que xa imaginaredes, non? Cántame, o comezo etimolóxico sempre. Sí, non pode faltar. De formación profesional. En liñas xerais, refírese ao acordo secreto entre varios individuos para actuar contra algo ou alguén. É dicir, un particular ou que se unen cunha mesma finalidade, non? Especialmente trátase de actuar contra o poder establecido ou contra quen exerce ese poder, non? Ou contra unha soberanía. Mais polo miúdo, pois unha conspiración é un entendemento secreto a nivel persoal individual ou en representación dunha entidade empresarial ou política entre varias persoas, comúnmente militares, grupos armados ou civís, co obxectivo de derrubar o poder establecido ou de atentar contra a vida dunha ou varias autoridades para irromper o funcionamento dunha determinada estrutura legal. Despois, os medios que se poñen en marcha para conspirar son habitualmente falsos testemunhos, rumores, secuestros, atentados, asasinatos ou golpes de Estado. Ese sería como o punto álxido. E non necesariamente todas estas accións entran no secretismo.
que ese é o tema. E tamén poden ser actos individuais desmarcados dunha determinada conspiración concreta, non? Alguén que vai despois pola súa banda. Entón, a partir desta definición inicial e básica, e de maneira sinxela, eu seguindo 2 artigos de investigación que vou citar, fago unha distinción, a distinción é miña, de 3 tipos de conspiración. Primeiro sigo a Alejandro Gallo, no seu artigo titulado Teorías de la conspiración, de la paranoia al genocidio. Entón, primeiro as conspiracións penais, eu situaría esas. Para delinquir, pois considérase que xa existían desde que Bruto, Casio e Trebonio se confabularon para matar a César e veñen definidas no Código Penal no artigo 17.1. A conspiración existe cando 2 ou máis persoas se poñen de acordo para a execución dun delito e resolven executalo. Ese é o que pon o Código Penal. Despois, segundo tipo de conspiracións, as conspiracións domésticas, que englobarían as que se producen entre familiares ou as que organizan compañeros e amizades. As características comuns das conspiracións citadas, é dicir, tanto das domésticas como das penais, é que son falibles e limitadas no tempo e no espazo. E a estes atributos hai que engadirá causalidade, pois é prácticamente imposible que se conciban este tipo de conspiracións por azar ou por accidente, non? E despois temos a miña favorita, que son o terceiro tipo, que son as teorías da conspiración ou grandes teorías da conspiración. E segundo explica Gallo, fan referencia a un plan xestado por un grupo que mantén ocultas as súas intencións e accións para conseguir vantaxes de orde política, económica e social. Inclúen a invasión de extraterrestres para se apoderar do mundo, os segredos que os gobernos ocultan sobre os atentados, a teoría de que o home nunca pisou a lúa, eu son fan desta teoría, o SIDA como creación en laboratorios, os Illuminati, que as vacinas non sexan efectivas, que o cambio climático sexa un fraude, e un longuísimo, etcétera, non? E estas teorías existen sen que se saiba cal é a súa función, como naceron ou a que e para que serven. Por iso son as grandes teorías da conspiración. Desenvólvense na posmodernidade e na globalización, ao abeiro do consumismo, das novas tecnoloxías, dos medios de comunicación, das redes sociais, do movemento instantáneo de capitais, do pastiche, do simulacro, do control do tempo libre por parte da industria do entretemento, das fake news e da posverdade, non? Fronte ás conspiracións reais, que son falibles e limitadas no espazo e no tempo, como falábamos antes, as teorías da conspiración aséntanse no presuposto de que as conspiracións son o motor da historia que está dirixida, non? Porque as aparencias enganan e nada é azaroso, non? Entón, esa é a visión da historia como que está dirixida por uns poucos. E despois, noutro artigo de Antonio Pérez Cernaiz, que se titula, vou non dicir en galego o título, Facemos mellor ciencia que a ciencia mesma, as teorías da conspiración como discurso académico, define tamén as teorías da conspiración desde as ciencias sociais como a crenza en que os eventos son causados por axentes concretos e identificáveis que hábilmente esconden os seus motivos e accións. E ademais entende que estas teorías da conspiración contradín ou difiren das explicacións comúnmente aceptadas, e en particular das explicacións que están baseadas nas ciencias. Aquí entrarían, por exemplo, os terraplanistas, moi claramente, non? E tamén describe un dos aspectos relevantes das teorías da conspiración, a insistencia en ser consideradas como boa ciencia fronte á mala ciencia establecida. Son teorías que asumen como propia a retórica científica. E ata aquí. Pois eu vou continuar un pouco esta última proposta que faz, a gran teoría da conspiración, non? A verdade é que me sentí tentado de tomar o Código Penal como guía, non? Para estas cousas, pero penso que sería complicado, porque, joder, segundo a definición do Código Penal, prácticamente calquera afición de asasinato sería conspiración. Pero, bueno, indo ao centro da cousa. Por que aparecen estas macroficcións, digamos, de teorías da conspiración enormemente complicadas que ameazan con acabar co poder dun Estado ou mesmo con controlar o mundo, non? É unha pregunta que penso que é particularmente importante porque perdemos a referencia temporal de onde comezaron. Son unhas ficcións que nacen
fundamentalmente no século XIX e moi ligadas ao romanticismo, especialmente en Alemanha, onde se popularizan tanto estas novelas de grandes conspiracións como as de espionaxe en xeral. Mais tiñan un tratamento, uns intereses moi distintos dos que temos actualmente. É dicir, sufriron unha evolución bastante drástica. E a miña hipótese, o que quero así traer agora para complementar a definición de Alba, é que esta evolución das conspiracións en literatura mostra, por unha banda, como a xente se volveu progresivamente tola e, a segunda parte, é que a culpa é do puto Estado, basicamente. Agora explico por qué. Hai unha interpretación, penso que moi típica, incluso en redes, non? De por que existen as teorías da conspiración, que é a seguinte, que estas teorías buscan dar resposta ao feito de que as conspiracións sí que existen, é dicir, que no poder hai constantemente pois reviravoltas, negocios turbios, persoas que non foron escollidas democráticamente que guían o control, ese tipo de cousas, e a xente intúe que o que chega a través da imprensa é unha visión pois moi filtrada, moi mediada do que é a realidade do poder. Mais como non pode acceder á realidade, ás explicacións reais de que está a acontecer, pois bota man do que ten, que moitas veces que é a propia literatura. Isto implica que hai unha retroalimentación entre a ciencia ficción e teorías da conspiración, porque os conspiranoicos, moitas veces, para crear as súas fantasías, inspíranse no que escribiron escritores 2 décadas antes, non? Entón, indo a esta hipótese da relación entre conspiranoia e o Estado. Cando aparece a ficción conspiranoica, digamos, o Estado é unha cousa moito máis fina, moito máis pequeniña do que hoxe en día, non? Falamos de estados centralizados na persoa do monarca, que ou ben a poboación non sabía moi ben quen era esta xente, porque non trataba con eles, nin tiña nada a ver, ou se o sabía, eran persoas que coñecía directamente, non? A través de intermediarios ou porque estabas na corte. Entón, era un poder con cara e rostro. Era un señor, normalmente gordo, vestido con roupa moi cara, que ti podías nomear, saudar ou temer, incluso. Mas conforme o Estado se vai convertendo no que é a día de hoxe, vaise volvendo progresivamente máis escuro e máis difícil saber quen ten o poder, porque ese poder xa non reside nun só individuo, senón nun montón de camadas organizadas a través de complexos mecanismos, e é natural que esta progresiva complexización faga que a xente se volva máis desconfiada, non? O segundo factor que penso que é moi importante para comprender por que aparecen as conspiracións no 19 e como van a ir evoluindo é que, claro, no 19 as conspiracións non só é un tema literario, eran o día a día da xente. Se tires un escritor, normalmente marcharas a vivir a capital porque os estados centralizaran todo. E se estabas na capital, probablemente estabas nos cafés falando con outros escritores e literalmente montando conspiracións todo o día. É o que a xente facía para divertirse. Meterse na masonería, ir a unha palestra por aí e contar como ian matar a X líder para implantar a doutrina que fose, non? Ten un libro Koselleck boísimo sobre isto, Crítica e crise, que recomendo moitísimo. Koselleck. Ragnar Koselleck. O que comentas é moi interesante porque, aparte de fortalecer o Estado, de inspirar desconfianzas e temores, tamén penso que o que dis da conspiración tamén era como unha ferramenta que existía para desacreditar, non? E tamén, pois, destruir outras opcións políticas que estaban en contra do Estado ou da ideoloxía dominante, non? Que eu coido que inda actualmente tamén é o que existe, non? Que existen conspiracións ou certos temas que se empregan pois para desacreditar pois a rivais políticos ou ben a ideoloxías políticas determinadas, etcétera, non? Claro. Entón, bueno, que comentas ti, como todo o que for considerado como unha ameaza para o Estado ou a clase dominante, ou os momentos dos que ás veces son o mesmo, pois sí que é certo que estas conspiracións, e sobre todo do eido do que da Guerra Fría, non? Creo que foi bastante, creo que como sería un dos puntos áxidos, non? Das conspiracións,
que coincidira co tema da Guerra Fría, pois eu creo que non era casualidade tampouco. Claro, é que aí está a cousa, non? Que a diferenza entre o que vai ser despois a afición conspiranoica e os seus inicios no 19 é que neste momento, como comentaba, a xente viveo directamente. Sí, son Entón, reais, para as eles conspiracións teñen son nomes e fi- caras, claro. Claro, son ficcións Claro. realistas incluso de costumes, de vida palaciega, de cousas que pasan, non? A xente montaba revolucións sabendo que ia morrer moi nova. Ti, eu que sei, ves os pronunciamentos que houve na Galiza, os mártires de Carral, todos aí noviños do trinque, sabes? E íanos matando. Bueno, a cousa é que, claro, os escritores, en xeral a xente que nos dedicamos á literatura, os filólogos, cada día imos importando menos, pois porque existen outros medios de comunicación e porque a xente está máis alfabetizada e, por tanto, non temos ese poder que tiñamos antes. E imos deixando de ter un rol central no Estado, non? Pasamos a ser conspiradores, a estar aí facendo unhas oposicións. Cando perdes esa cercanía ao poder, iso que antes era unha ficción realista de costumes, convértese en algo que se vai volvendo cada vez máis imaginativo, porque non o podes ver, tens que intentar imaginar, inventar que está acontecendo tras o pano de fondo. O exemplo máis claro neste sentido penso que é o proceso de Kafka, non? En que xa non hai uns individuos que conspiran para facerse co control do Estado, senón que todo o Estado é un conxunto de conspiracións tan complicadas que non hai Deus que entenda, non? E non podes intentar desenguedellar o lío, senón prácticamente rezar. Un pouco mesmo acontece con Thomas Pynchon e o Arcoíris da Gravidade, que igual a obra máis importante de literatura sobre teorías da conspiración, que vai un pouco nesta liña tamén. En fin, así para concluir, que conforme máis denso se volve o Estado, máis lonxe están os escritores do poder, a conspiración vai se volvendo máis e máis louca, máis imaginativa, o cal ten un efecto social tamén importante, non? Porque o público consumidor cada vez consome ideas máis tolas, non? Pois penso en QAnon, as teorías estas de que lle rouban o sangue aos bebés, aos actores para volverse inmortais, non? O Pizzagate este tal. Sí, un grau de escalada que se ti comparas coa literatura romántica sobre o tema é unha locura, ou incluso con Chesterton, non? O home que foi xoves, que ten por falar despois disto, que ten un trasfondo teolóxico, unha cousa moi rara, mas ainda así son persoas facendo cousas, non ninguén roubando sangue, en fin. Que hai unha relación aquí, penso eu. Non sei se esta teoría é un pouco rara ou como vedes, pero... Sí, pasa que eu penso que non é tanto... Quero dicir que creo que a narrativa conspiranoica do século XX para adiante responde a outra natureza totalmente distinta e iso non significa que a outra desaparecese, porque penso que a narrativa esa como de tejemanejes por detrás do Estado e políticos montando pipotes sigue existindo e seguimos tendo ese tipo de narracións máis ou menos realistas que poderían ser entendidas como conspiranoicas no século XIX. Penso, por exemplo, que sei, non sei se viches a peli esta de O Reino, creo que de Sorogoyen, sobre a corrupción do PP, ou as películas sobre Snowden, non deixan de ser películas como de conspiranoias, pero claro, como as vemos polo tamiz do realista, porque sabemos que son eventos que aconteceron, pois non as metemos dentro que hoxe en día consideramos as conspiracións. E penso que isto é interesante, porque estou moi de acordo en que esa outra narrativa de conspiracións, entendida un pouco como narración mitolóxica, é algo que nace co século XX por ese cambio, non? Porque sí que aparece unha nova maneira de entender a conspiración como se fose unha especie de mitoloxía, non? Como empregar os elementos da narración lineal para construir unha serie de personaxes e unha serie de causas para explicar cousas que son complexas e multicausais ou das que non entendemos como funcionan, non? Mitos que antes intentaban explicar o que é a morte ou que era o clima ou simplemente o azar, neste momento intentan explicar outro fenómeno que non acabamos de comprender que é o Estado. E porque nese sentido sí que estou moi de acordo que comentas, Pablo, que no paso do século XIX ao século XX a estructura estatal muda tantísimo que xa non ten sentido simplemente escribir novelas sobre pois, as faccións políticas dentro del, non? E aparecen novelas ou historias que intentan falar dese Estado como monstro incognoscible, non? Penso no caso de Kafka é moi paradigmático, mas curiosamente a teoría política xa empregara moitas veces estas metáforas para falar do Estado. Penso, por exemplo, no Leviatán de Hobbes, que é case como se fose o Estado unha especie de
figura mitolóxica de terror cósmico que non deberías enfadar, non? O que penso é que é interesante esta deriva é que, a diferencia de outros relatos míticos, pois eu que sei, Thor para explicar o trono, non? O que intentan conectar pois a realidade natural coa mente humana, co coñecemento humano, a movida das novelas conspiranoicas é que intentan explicar pola vía do mítico algo que é unha institución social, non un fenómeno natural. Empregan as ferramentas da ficción para levantar como a lebre agochada que hai detrás de todas as institucións políticas que están baseadas antes que nada na confianza. Neste sentido, pensaba que, non sei, o sea, seguro que coñecedes todos, o conto este clásico do Novo traxe do empregador de Christian Andersen, que de feito ten un equivalente que é case chantado no Conde Lucanor, sería un pouco como o antecedente de todas estas modalidades de novelas conspiranoicas contemporáneas, non? A idea xa non é matar o rei, senón cuestionarse toda a súa legitimidade, non? Dicir literalmente que está nu e que todos estábamos aquí finxindo unha movida tola. De feito, o Andersen, no final do seu conto, remata como moralina coa frase: non ten por que ser verdade o que todo o mundo pensa que é verdade, que é a base de todas as conspiracións, vaya. Xa. Comento isto, ou pensaba apuntar este apunto, porque dentro da clasificación que propuña Alba, que falaba como das tres tipos de conspiracións, non os que serían máis como delitos, os que son máis familiares ou as grandes teorías da conspiración, penso que dos últimos 30 ou 40 anos para aquí podemos falar en realidade de que hai como unha nova vaga de conspiracións ou de teorías das conspiracións que xa non son exactamente esas teorías da conspiración sobre o Estado, senón que están máis centradas no método científico. Tamén apuntaba iso xusto ao final Alba cando falaba dese artigo sobre o método científico, que resulta raro precisamente por isto, ¿no? Porque se as teorías da conspiración pretenden levantar a lebre dunha institución social, a priori a ciencia parecería que é inatacable, non? Que sea, a ciencia está baseada na observación e na experimentación e non podes atacala con conspiracións, non hai nada que agoche detrás. Mas é interesante que existan esas conspiracións porque sí que o é. O sea, que dicir, en realidade, a ciencia como a vivimos hoxe, vivimosla moito máis como unha institución social que non como un método científico. Porque observamos no noso día a día que a ciencia cada vez ten un papel máis intrusivo no noso cotián, dende cousas banais a cousas superimportantes, mas que non temos unha relación con esa ciencia que sexa experimental, non? O sea, as conspiracións nese sentido atacan o método científico, non a ciencia, senón a institución social, que de novo está baseada na confianza. Ti non vas facer os experimentos para comprobar que a Terra é esférica, así que tetes que fiar da NASA, igual coa OMS e as vacinas, ou o sea, tetes que fiar dos departamentos de telecomunicacións para fiarte de que o do 5G pois non te vai facer ter un bulto no cerebro, non? Normalmente falamos da conspiración científica como algo delirante e vemos o Estado e as institucións facer como pedagoxía contra os negacionistas do COVID ou os terraplanistas, e é evidente que este tipo de lóxicas pois, poden ser problemáticas, dar lugar a problemas de orde público, mas vistas coa distancia, este tipo de narracións conspiranoicas máis actuais denotan un problema real que temos, que é que a confianza e o pacto de ficción que hai que ter nas persoas para poder manter estas institucións globais igual non soportan un punto tan globalizado e infinitamente tecnificado como que temos hoxe en día, non? Que quizáis como seres humanos non estamos preparados para esa completa virtualización da realidade en que cando a confianza ten demasiado peso xa non somos capaces de manter o pacto, non? Como que a ficción que se basea en todas as institucións sociais acaba esvaecendo e nacen as conspiracións, non? O contrato social, non? Claro, sí. Pois, eu que a verdade é que o que comentas sí que é moi interesante porque, joder, aparte falas de que esta desconfianza que teñen tamén pues, no que no método científico, as institucións científicas, etc. Pero aquí, no tema das conspiracións, sí que, aparte de clasificalas, como xa falamos un pouco pois agora por enriba, sí que falaría de que moitas conspiracións habería que definir un pouco as conspiracións, os graos que teñen, porque algunhas que sí que é certo que unha gran parte desa conspiración é certo e está demostrado que é certo, e logo xa hai algúns que xa pois entran maiormente pois máis en especulación ou que directamente é todo inventado ou moi alleo á realidade ou con ideas super turbias, non? Como é o caso de QAnon, non? Por exemplo. Entón, bueno,
eu creo que dependendo do grao da conspiración, existen algunhas conspiracións que poden ser incluso plausibles ou perfectamente unha gran parte delas verdade e outra parte que xa é especulativa e outras que son totalmente unha invención, non? Entón eu creo que tamén iso ten que ver co tema que diste ruizo das confianzas pois, das institucións, etc. Pois que tamén existe unha previa, ou seja, unhas previas actuaciones do que son das institucións no que realmente fixeron cousas que son terribles, non? Cousas totalmente ao marxe da lei ou totalmente á espaldas da cidadanía, non? Entón, obviamente, se existe un precedente, o feito de creer unha conspiración aumenta, non? Sí, pensa que Entón, como que basicamente por iso. cando son así, deixamos de chamar as conspiracións, non? Quer dicir, antes igual era unha conspiración as cousas que facía a CIA en Sudamérica, pero cando Sí. os da propia xente da CIA pois descubriu, xa desclasificou os documentos, pois, bueno, non, simplemente son cousas que fixo a CIA, sabes? Efectivamente. Eu penso que se non fora por iso, porque moitas conspiracións ao final resultaron ser certas, non tería tanta forza actualmente as teorías conspiratorias, sí. De todos os modos, eu penso que fora do que comentas, Darío, que tes toda a razón, mas o Rodicio apunta a cuestión da confianza e penso que é chave. Hai un ensaio, mitiquísimo da socioloxía clásica da segunda metade do século XX, que é o Consecuencias da Modernidade, de Anthony Giddens, que precisamente define a modernidade por este feito, pola cuestión da confianza, non? Somos modernos porque nos atrevemos a subir nun avión coa total confianza de que esa cousa non só voa, senón que non vai caer, que o piloto non vai borracho, que o motor non vai reventar porque hai unha serie de técnicos que certifican que eso está ben, que a ciencia en que se basea é lexítima, non? Unha cantidade de mecanismos de seguranza, de confianza no outro, que realmente están poñendo a nosa vida en xogo, non? Entón, acumulamos tal cantidade destes mecanismos, destes pequenos pactos de voume fiar do que me contas, do que me conta a ciencia, do que me contan os peritos, os técnicos, que é natural que a base de acumular poida chegar un momento, sí, de sobreacumulación que rache, non? Entón, de repente, pois, comeza unha dúbida que vai desestabilizando todo o sistema. E penso que aínda que non houvese todos os precedentes da CIA ou seguirnos tan lonxe, quero dicir, pois da espionaxe que fai o Estado español en Cataluña, vaya, aínda así, só por como funciona a modernidade, seríamos moi proclives a fiarnos moito da nosa sociedade ata o punto en que rachamos, non? E todo vai para baixo. Pero máis aló da modernidade, non? O da propia tecnoloxía o uso tal, pero sempre pasou así na sociedade humana, non? Quero dicir, creo que na Idade Media non, no prehistoria ou en calquera momento, quero dicir, se ti plantas, o sea, aprendes a sementar, tes unha confianza en que vai sair dali unha planta, pero non podes explicar o proceso. Esa confianza sí que está baseada na túa propia experiencia, Quer dicir, ti se eres labrego e dedicaste toda a vida a facer de labrego, xa sabes que eso vai crecer porque xa os viches facer o teu pai antes, sabes? Pero pregunto, quero dicir, non dubido, pero o pacto de confianza non se será, por exemplo, vale un móvil, o sea, esta aplicación fai o que fai porque xa o fixeches máis veces, quero dicir, o sea, sabes, ok, funciona. O sea, ti colles un móvil, chamas a outra persona ao outro lado do mundo e o móvil funciona. No, o equivalente sería máis ben que te baixas unha nova aplicación e non les nada das condicións de uso porque confías en que, bueno, que non te van a roubar automáticamente. Sabes? Ese sería o equivalente, non que o móvil funciona. O que o móvil funciona hoxe sí que podemos entender que é máis pues, basado en que tiveches outros móviles nas maus, ¿no? Pero que hai un montón de pactos que faz con outras persoas nas que confías na boa fe da outra persoa. E canto máis tecnificada está a sociedade, máis é eso, porque cada persoa fai como unha parte ínfima dos procesos. Quer dicir, ninguén pode replicar todo o proceso, sabes? De todas formas, o que falas da ciencia, eu creo que máis que ciencia habería que falar de institucións científicas, porque o que é a ciencia en sí non creo que sexa algo no que se poda confiar ou desconfiar. Na ciencia en sí tamén, porque no sentido de que, de novo, o proceso que fai cada persoa é minúsculo, quer dicir, igual hai un montón de notas facendo, o sea, de un montón de tipos ou de tipas tomando datos nun sitio e eles non fan nada máis nese proceso. Hai despois outras persoas que cotexan, outras persoas que comproban. Quer dicir, todos están confiando entre eles. Se non houvese confianza, o método científico tampouco funciona. Bueno, non hai confianza porque senón non existiría peer review, non? Digo eu. Claro, pero a peer review tamén baseas... Bueno, sí, di Pablo.
No, nada, que o peer review ás veces é unha guarrada que flipas. Bueno, sí, eso sí, pero joder, pero tamén non Coñecendo é... moitas persoas que traballan en ciencia, moitas veces os resultados están super maquillados porque Sí, se sí, non consegues pues, publicar o pero paper, o grupo perde o financiamento. Non? volvemos entón ás institucións ou ás persoas, e logo que é a ciencia en sí, non? Claro, Creo. pero por eso, o sea, ti vivimos nunha sociedade super tecnificada que a veces dirías, buah, que todos nos comportamos por cousas obxectivas, non, todo funciona exactamente igual que coa burocracia, o señor que che fai os papéis no rexistro, que decir. Pode ser. Bueno, pois de confianza vai a cousa un pouco. Se vos parece, se credes, vamos ao pozo, sacamos outros temillas, outros melóns, e tiramos para adiante. Credes engadir algo máis por aquí? No, tira. Tiramos para adiante. E doulle a palabra a Alba, na que confiamos sempre para facer as nosas definicións. Alguén está comprobando que as definicións de Alba etimolóxicas sean correctas? Porque igual levamos a un tempo cunha propia conspiración aquí por parte de Alba. En que Alba sabe el latín e igual... Claro, cuidado, No, a conspiración é vosa que no último Valeiro cambiastes mo guión para meterme non sei que referencia a hentai de tentáculos. Aquí os conspiradores todes vos. Iso é verdade. Moi ben, moi ben. Sí. En fin. A ver, dous exemplos de conspiración que teño que facer aquí unha pausa dramática porque están sacados do meu amado Robert Howard e si vou falar de Conan, que canto tempo levo sin falar de Conan xa. Pero tachamos Harry Potter antes, tachamos Conan agora, perfecto. Hai que escoller entre os dous, xa vos lo digo. Vale. Pois a ver, vou poñer un exemplo de cada. A conspiración penal, vou poñer un exemplo de cada, pero todos son de fantasía ou ciencia ficción. A conspiración penal a min acordoume pois un dos relatos de terror que máis me gustou de Robert E. Howard. Robert E. Howard o que mellor ten son os relatos de terror, o sea, de terror sobrenatural. Creo que dos mellores é A Pedra Negra e despois tamén hai outro que non recordo o título, pero é tamén moi bo. Non recordo o título agora. Pero a Pedra Negra é boísimo. A Pedra Negra é dos mellores que ten, pero despois hai outro que tan bo como a Pedra Negra ou mellor, que pois entran dous nunha casa e ali hai unha especie de criatura que os come a todos, que non é exactamente un vampiro, pero é da familia dos vampiros pola parte africana, por así dicir. E non vou dicir nada máis. Pois ese tamén é boísimo, non recordo o título agora, pero ese é boísimo. Non obstante, o que máis me gustou a min son os vermes da terra. Por qué? Porque conta a historia de Bran Mak Morn, creo que se lee así, que é un rei picto do clán do lobo, que aparece en Escea o primeiro de todo como criado dos romanos. Entón ti non sabes que é o rei picto, de feito está colaborando ou activa ou pasivamente na crucifixión do outro picto, e basicamente o que seamos aí é o poder de Roma que se vai estendendo ao longo de todo o mundo coñecido e, sobre todo, sobre a embellecida gran raza, que é a herdeira dos primeiros humanos na indómita Bretaña, que serían os pictos. Entón, para vencer a Roma, este líder o que vai facer, aparte de desenmascararse como criado, vai deixar de facer ese papel de criado barra escravo, terá primeiro que acceder aos coñecementos ou saberes ou crenzas dos seus antepasados, a través dos abismos subterráneos nos que habitan, e basicamente para acceder a eles ten que contactar cunha muller que se di que é unha especie de bruxa, etc., pero logo descubrimos que é unha lobis muller e terá que prostituirse porque é o prezo que lle pon ela, que se deite con ela, e para, pois iso, para que o conduza pois xustamente ás covas e polos camiños onde se agochan estas forzas sobrenaturais, que non se chega a desvelar explícitamente, dase a idea de que son un tipo de monstro barra divindade non especialmente bonita nin agradable, pero non se chega a explicitar de que monstro se trata, non? Aquí é un pouco onde empata con Robert E. Howard, Robert E. Howard empata con Lovecraft, esa especie de Cthulhu que está sempre presente, pero que non, pois é unha cousa parecida, non? Pero bueno, dice que son moitas criaturas subterráneas e que el que as ve xa queda como buf. Son pois os deuses de alguna maneira, deuses ou demos do pobo picto, son as que desde as profundidades da terra
acaban co avance das tropas romanas co xeneral que o tiña de escravo, non? Porque de feito ao final é moi espectacular porque el quere matar dignamente a ese xeneral, pero xa o tipo creo que termina tolo e medio trenco, o sea, que xa non hai tempo para un desenlace digno. E o máis perturbador do conto é que ao final, pois, a lobismuller dille que non se esqueza de que algún día as súas divindades virán cobrarlle o favor que lle acaban de facer. Entón, a min é un dos que máis, a min é o que máis me gustou. Boa, que gusta moito en xeral este conto que traes e a relación pois, con Roma, que é un lugar na historia especialmente proclive a conspiración, porque penso que nos leva a contextos en que tradicionalmente non buscaríamos, non? Pois eu antes estaba aí moito inmudo co século XIX e tal, mas a verdade é que se tomamos conspiración estritamente, non, segundo o Código Penal, como dicías, é moi fácil meternos saco cousas que parece que non pegan, mas que sí que pegan, non? O sea, penso, eu que sei, desde Edipo Rei ata, en xeral, todas as historias de nenos escollidos que intentaron ser asasinados para acabar con a dinastía e acaban volvendo, non? Hai conspiracións en todas as ficcións, tamén en Fontovejuna, por suposto, ou, agora que eu penso tamén no Señorito da Rebolaina, do Otero Pedrallo. Non sei se a coñecedes, pero que é unha novela increíble. Para min a miña favorita de Pedrallo, que vai dun revolucionario liberal galego no 19, Xoán Manuel Pereira, que basicamente dedícase a meterse en todas as conspiracións que atopa. É unha loucura. O sea, é así un pouco o ideal de un mozo romántico, busca problemas, tal. E todo iso, realmente, poderían ser conspiracións tamén, non? Entrar no saco. O que convertería, por certo, o Señorito da Rebolaina na primeira novela galega de conspiracións, seguramente. Sempre obsesionados con atopar o primeiro de todo. Eu sí. Non sei, seguramente os antecedentes están antes na poesía ou na Biblia, literatura gótica en castelán. Na Biblia estaba Judas aí e Xesús. Tamén. Joder, esa foi a primeira conspiración. Tamén é verdad. Bueno, hai varias. Anterior a esa está todo de Moisés e o Éxodo tamén é como unha conspiración, non? Do tipo metido na casa dos faraóns que ao final montalles o pipote tamén. Sí. Joder, que a Biblia está chea de conspiracións. Sí, a Biblia está chea de conspiracións. O dos macabeos é tremendo conspiración tamén, por exemplo. É que aí vou, non é por volver a levar as augas ao meu muiño, mas penso que esta ollada máis ampla non deixa de confirmar tamén a miña hipótese, en de que pareza que a contradiga, porque, claro, tanto a Biblia como, eu que sei, a historia de Heródoto, que son textos, digamos, máis ou menos prácticos, que non teñen ninguna función fantasiosa, ainda que sexan un relixioso ou outro laico, están cheos de conspiracións, como digo, porque é o normal, quero dicir, tratan de unidades políticas pequenas en que todo o mundo se coñece e o normal é que a xente se mate para conseguir chegar ao poder, non? É unha cosa que se adoita dicir moito na historiografía, pero que menos vive nun pobo humano son os seus monarcas. Os monarcas nunca chegan a vellos porque hai alguén que os mata antes. Entón, é só despois, cando comeza a haber un afastamento dos escritores ao poder, que vai aparecendo este xénero tan característico, non? E, por certo, hai que reivindicar que Rinoceronte faga a traducción inteira da historia de Heródoto, que está guapísima, Boa, totalmente. Teño o único volume que hai, pero estuvo moitísimo. En xeral, hai que reivindicar a colección Vétera unha vez máis. Creo que xa fixemos, pero ben reivindicada está. Sí. Esa niña Vannos ter que empezar a pagar. Cando que irades, retomo. No, dice, bueno, nesa liña das aínda que sexan tamén do 19, por falar tamén das conspiracións dende a perspectiva máis penal, non? Pensaba en mencionar a novela esta de Cristina Morales, a de Terroristas Modernos, que está ambientada nunha conspiración que intentan facer aí a Fernando VII a principios de século XX, e que penso que está ben porque intenta ás veces un pouco forzadamente, non, como lanzar paralelismos cara ao presente, pero tamén fala de algúns dos temas que mencionamos, non, como de como a liña entre o poder e a conspiración é moi difusa, casi prácticamente son a mesma cousa, simplemente é como quen está arriba neste momento en particular, pero non porque haxa nada intrínsecamente legitimado para estar arriba, non? Había algunhas citas locas como esa de conspirar e montar un fiestón son la misma cosa, financiación del terrorismo.
Que parecen citas bastante cachondas. Mola, mola. Bueno, pois a ver, eu vou seguir que aínda non falei de Conan. Vou falar de Conan e logo xa falo das teorías da conspiración. A ver, quería apuntar tamén que as liñas entre estes tipos de conspiración que tracei son difusas porque podemos atopar tamén, por exemplo, eu atopei unha, conspiracións tanto penais como familiares. Xa. E aquí sí que vou traer un conto de Conan que é o de Nacerá unha bruxa. Tamén me pareceu dos mellores contos que ten Conan, dos máis completos. Non o meu favorito, pero dos máis completos. Porque nas historias nas historias de Conan Nacerá unha bruxa, contase como a raíña Taramis de Corán, creo que se chama, esperta un día para toparse coa súa irmá xemelga Salomé, que a mira fixamente á cara. Que pasou? Que de nena Salomé fora considerada bruxa, unha bruxa das malas, con connotacións moi negativas, por ter unha media lúa vermella no medio do peito, non? Entón, foi abandonada no deserto para que morrese, pero recolleuna un mago que a instruiu. Así que Salomé, de adulta, conspira cun home chamado Constancio, que lle chaman o Falcón, tamén está connotado moi negativamente, que é un mercenario, e quere apoderarse da cidade-estado na que goberna Taramis, neste Caurán, ou Corán, ou como se chame. Entón, o que fai é secuestrar a Taramis, utiliza a bruxería, válese de Constancio tamén, e levala ao calabozo, dáse a entender que Taramis é torturada e violada, e Salomé o que fai é asumir a identidade de Taramis como raíña e nomear a Constancio o seu consorte. Non chegan a casar, pero nomea o seu consorte, de maneira que o exército real disólvese e é reemplazado polos mercenarios de Constancio. E que sucede? Que un feito que desencadea toda a acción vai ser que o desacato do capitán da Garda Real, que non está de acordo con que Constancio e os mercenarios asuman o poder na cidade, que é Conan o Bárbaro. E aí é cando se desencadea toda a acción para volver a situar, bueno, para volver poñer as cousas en orde. Ímolo dicir así. O que queira xa que lea o conto. Que pipote de referencias, Que pipote de referencias. Sí. O sea, parece un rato que vai ser Edipo, despois de repente como... É unha pasada, o sea, é unha pasada. É unha pasada. Pero en xeral, a ver, eu sei que as historias de Conan son sota cabalo rei, tamén é certo que ten unha parte de misoxinia, non en todas, hai personaxes femininos moi interesantes tamén, pero bueno, despois está, pois eso, o que lle interesa amorosamente a Conan é que, en fin, que non dá para moito máis. Pero sí que é certo que están moi ben, aínda que sexan sota cabalo rei, están moi ben as referencias, toda a visión que hai do exótico, ou a visión que hai do nórdico, é moi... A min gustoume moito, a verdade. Pero iso, sobre as teorías da conspiración, bueno, aquí vou traer a un dos meus directores de cine favoritos. No! Non é un dos meus directores. Nolan, espero. Vale, era irónico entón. Era irónico, é moi irónico. Pues estaba pouco marcado, Alba, estaba pouco marcado. É moi irónico. A ver, en Interstellar, a mí non me gustou Interstellar. O sea, bueno, en xeral como entretemento está ben, pero como a Tenet. Hot take, moi entretida. Fora deste podcast. Sí, pois a ver, en Interstellar xa sabedes, non? Que presentas un futuro próximo, pero está sustentado nunha teoría conspiranoica, que nunca se chegou á Lúa, que foi un acto de propaganda, e a documentación sobre aquel día gardase de forma clandestina, como clandestina é a propia NASA. Isto sucede en Interstellar, non? É parte da idea flípame que lembres, porque isto é como que un detalliño, non de nada, que se conta ali nun momento dado. Flípame que non te molara a peli, pero te lembres desta historia moi No, a ver, a peor parte que ten a peli é cando están na nave espacial, un intentando explicarlle a outro que é un buraco negro cun papel e un lápiz facendo un furado nun folio. O sea, eso xa é a parte máis denigrante, que vamos a explicarlle ao espectador analfabeto o que é un buraco negro. É moi terrible, o sea, para min eso xa... Non, pero non explican... Pero explícanlle o que é un buraco de gusano, o sea, non están explicando o que é un buraco negro. Un buraco de gusano, sí. Que a movida é como pode facilitar a viaxe. Sí, para explicar a forma, o sea, a mí me parece moi inteligente a forma de explicar de o que, joder, o cuadrado, o sea, o cubo sería a esfera. A forma, sí. Claro. A excusa narrativa, no. Excusa narrativa non, claro, pero... Claro. Vou facer explaining, pero lembrade que o que temos son buracos de miñoca, amigos. Buracos de miñoca? É demasiado bonito como para que non usedes. Da praza de miñoca, como praza da miñoca en Vigo.
Son de ver. Eu digo polo De libro de Verne. estilo que é o portugués, Alba. Eu que diga agarrar, sudamos. Coidado, é verdade, é verdade. Non vou decir que non hai iso. Bueno, en calquera caso, a película parte da idea de que o ser humano non pode buscar outros mundos e que está completamente a merced dunhas tormentas de polvo, que eso supoño que se está basado nos smog que houve en Inglaterra un tempo, Sí. bueno, que ameazan acabar con el. A esta premisa dáselle a volta ao longo da película, evidentemente. Bueno, outro tanto, aquí xa non o vou desenvolver, pero outro tanto se podería decir da película rebobinada Tenet sobre os desplazamentos temporais e a visión da historia como algo dirixido, que estaría tamén aí. Sí, eu penso que aquí podemos conectar un pouco Nolan en xeral co panorama da conspiranoia americana, tanto cos seus extremos, como podría ser QAnon e semellantes, os que xa falamos, mas tamén coas partes máis dóciles da dereita americana, non? É que Non de só... feito, Sí, perdón, Adri. non digo que de feito que en Interstellar as conspiracións que se plantexan en Interstellar por parte, curiosamente, ademais, de xente que son mestres, non? E xente que traballa no instituto, eu creo que xa que falas que Nolan pois tira un pouco para ser que é un pouco así, pois como conservador, non? Na súa ideoloxía, eu creo que ten un pouco unha crítica unha caricatura que fai Nolan da esquerda estadounidense, non? Nalgúns aspectos. Eu creo que, porque, ao fin e ao cabo, tamén, eu creo que o de ligar a teoría da conspiración de que o home nunca estivo na Lúa estaba sobre todo ligado ao que é considerado, bueno, o hipismo, non? Ou a cultura así, en teoría, a esquerda estadounidense, máis que nada, pois para desprestixiarla, non? Tamén, eu creo. Claro. Home, a mí chove máis, Igual perdón, isto... Como? A mí chove máis, casi me parece máis un gag esa a conspiranoia da Sí, Lúa que el a ver, é un mete gap, pero tal. eu creo que tamén é unha crítica social a que fai Nolan bueno, ou polo menos interpretei como as teorías de esquerda que fai Nolan como unha decadencia, non? Como Nolan así tirando, bueno, un bastante conservador, non? Pois, aínda que non sexa ultra conservador, pero sí que eu vexo pero- que é unha crítica que fai, non? Sí, sí, no, quero dicir que además, home, métese un pouco estos tipos de... El inglés, quero dicir, o sea, non sei... Claro, pero digo que critica, neste Pero caso, que joder... No, pero digo que non sei... que non se pode criticar a esquerda americana se eres inglés. Claro. No, pero digo, non sei cal é a relación, é que un non acabo de ver a relación de por que Nolan querería afondar nesa crítica, nese hipismo que eu creo que se viviu por a súa xeración, mesmo puido case non vivir en persoa, pero case que non sei esta, pero eu simplemente, o sea, eu entendo que lees así, non vexo, non son quen de Independentemente de onde nacese Nolan, é unha persoa que se le va posicionando moito no panorama político norteamericano. Sí, e non só a nivel conservador, personal, sí. sino coas propias películas. Sí, total. Por exemplo, o caso que quería traer precisamente para complementar a pois Tenet e Interstellar que traía a Alba é o de Batman, que tal vez xa falamos aquí, non? Mais que todo Batman de Nolan trata sobre teorías da conspiración ben vistas, en xeral, non? Na segunda, no Cabaleiro Oscuro, conspiran o propio Batman e Gordon para ocultar que o fiscal, o Cabaleiro Dourado, o Branco de Gotham, non lembro como chaman, pois converteuse en dúas caras, non? Hai unha lectura moi mítica de Zizek sobre isto, en que defende que o que está a facer é defender tamén a xestión de Bush das Torres Xemelas, en xeral, da idea de que o Estado pode mentir, o Estado pode levar a cabo procedementos contra terroristas de calquera tipo. González! Sí, pues, sí. Defender o terrorismo do Estado sempre e cando se faga contra os malos, non? Quen son os malos, iso xa o decide Nolan. E porén, e aquí vese moi claro, incluso máis claro que neste exemplo, a que nivel Nolan está intentando cortar o bacallao, digamos, no panorama estadounidense. Na terceira, na de Bane, está a parodiar clarísimamente o Occupy Wall Street. Cando Bane intenta montar unha conspiración de esquerdas, realmente manipulando os activistas de esquerdas, non? Para que parece que están atacando
a bolsa, mas realmente o que quere pois, é subvertir a cidade, controlala, tal. Home, En ese momento víase moi claro que estaba chamando a xente de Occupy Wall Street pues, de inocentes, de xente manipulada, parva, tal. Home, toda a movida esta de que a policía salva o mundo. Todo isto que fai ao final de liberar a policía, esta batalla campal, non? De toda esta tontería. O tema dos xuizos e todo o rollo, como se fora... Sí, no, como se toda a revolución fose así, sí. Consta que é curioso, porque dices, ao final hai unha conspiración en cada película de Nolan, non? Porque ao final ligado ás sombras é pura conspiranoia. É verdade, non vou pensar. Completamente, quero dicir, falan da caída de Roma, nos fomos os que quemamos Londres, nos fomos os que tal, Nerón, non? Converte todos os mitos nunha conspiranoia constante de que sempre hai unha man negra detrás, non? Que neste caso son eles. Que por alguna razón esa parecelle mal a Batman, pero a que el fai na segunda está ben, sabes? Eso está ben, claro, que a ver. O Batman é un millonario, pero en vez de só loita contra o crime nun disfraz. Nunca pensou en facer como proxectos sociais non na comunidade. No, superpoder, ser rico. Superpoder, ser rico. Piratea todos os móviles de Gotham. Que a segunda de Batman é loquísimo. Bueno, un momento terrorífico. Sí. Que de todas formas... Sí, a ver. Di, Charlie, perdón. No, que me facía gracia, porque hai como ese dilema moral, non? De Morgan Freeman dicíndolle, bueno, se fai isto vostede, eu tendrei que pirar e tal. Bueno, pues pírate. Non, en plan, manda yo a ser un colega, sabes? Pírate, como non facer? Que durísimo. Non mires, joder. Sí, é que rollo. A mí non me parece ben que utilice isto, señor Wayne, tal. Bueno, pues... tú colar. Venga. Pero de feito, non sei se vedes unha página web onde che di o posicionamento político das películas. Creo que Batman era a película máis de dereitas que había, sabes? Dicía. A mí pareceme peor Tenet, sinceramente. Non vi Tenet, así que non podo falar. Eu creo que a versión delirante disto de Tenet é porque é inconsciente. Quero dicir, Nolan non se decata do extremadamente reaccionaria que é Tenet. O sea, simplemente saúlle así. Pero eu creo que nese sentido de facer unha peli... ninguén se atreveu a dicirlle nada. Claro, pero nese momento hai directores que fixeron que queren facer unha peli de pseudo-esquerda rara ou tal, e fan como por exemplo no Joker, que foi unha peli super incel, do que realmente, e iso sí que é totalmente, creo, non intencionado por parte do director de Joker, en plan, que aí sí que sabes, non a viu vir por ningún lado de que está convertendo un incel como nunha especie de pseudo antihéroe real. Estou de acordo con Rodicio que Tenet é unha cousa tan extrema que a min pareceme que é pura ingenuidade, que Nolan só estaba pensando que guapa esta movida, non sei que tal. Nolan estaba pensando en voulles meter, sabes, voulles vender o rollo e Tenet é unha peli rebobinada. Se o pensades ben, é unha peli rebobinada, o sea, a maneira de vender fume deste señor é maravillosa, que como contaron que é unha peli rebobinada. Colles un filtro do Instagram e decides que guai abondo como para facer unha película e ainda así a película que faz do filtro de Instagram é nazi, sabes? É que partes da conclusión, sabes, que lea a conclusión e non te das conta do que acabas de gravar polo medio, claro, en plan de... Sí. Conspiranoia con Nolan, conspiranoico. Bueno, máis cousiñas por aí. Sí, relacionado con esto, que pensaba mencionar xusto con este tema de que as conspiracións por alguna razón tenden cara a dereita. Hai unha serie de animación que é bastante recente, que está en Netflix, que me gustou bastante, que se chama Inside Job, que basicamente é unha parodia todo o tempo, son parodias de diferentes teorías da conspiración e as posibilidades do goberno na sombra, non? E xoga con bastante soltura, con moitas destas referencias, mas a idea que máis me parece interesante, aparte dos personaxes coa que xoga a serie, é o feito de que no seu mundo, aparte dese goberno nas sombras da que os personaxes forman parte, tamén existen conspiracionistas, pero os conspiracionistas case sempre están equivocados, non? Non porque a versión oficial sexa a correcta, senón porque en realidade hai outra conspiración que é completamente distinta, pero da que non teñen nin idea. E, por exemplo, a Terra hai terraplanistas nese universo, pero a Terra non é plana, senón que é oca, e dentro hai como toda unha especie de civilización que é alien, pero do interior da Terra. E a chegada á Lúa que se emitiu, o sea, a chegada á Lúa que se emitiu en realidade sí que foi gravada por Kubrick, pero non porque non chegasen en realidade á Lúa, senón porque sí que chegaron, pero Armstrong e Buzz Aldrin eran en realidade uns hippies e montaron toda unha colonia de amor libre na Lúa e o goberno non se podía permitir que eso saíse á luz, sabes? Hostia, que guapo. A serie moi divertida,
Claro, a serie está moi ben porque xoga coa premisa de que ti coñeces as teorías da conspiración, pero en realidad pon de manifesto que case todas as teorías da conspiración son como a versión máis aburrida ou a versión máis como conservadora no fondo de que podría ter pasado en realidade, sabes? Sí. É como, vamos a imaginar a cousa máis tola, e de novo, sabes, che como a Nolan, sabes, unha cousa aburridísima de conspiración de temos que agochar este asesinato, sabes? Os furibundos anticomunistas, ¿no? Que, joder, falando diso, non sei se xogaches unha vez ao Call of Duty, creo que era Modern Warfare 2, pode ser, que hai unha misión en concreto que, bueno, todo que é o componente do videoxogo e moitísimas misións comezan pois con o tema da invasión de Rusia de Estados Unidos, creo que era unha guerra entre Rusia e Estados Unidos. Todo isto xorde primeiro por un atentado que se produce nun aeroporto ruso, é como unha conspiración que fai un grupo terrorista, que son rusos precisamente, que saben que teñen un americano infiltrado no que no grupo, eles fan un atentado terrorista nun aeroporto, unha misión que, por certo, foi moi polémica a nivel mundial, porque podías matar a civiles e todo o rollo, e resulta que o que morre, pois o americano, eles sabían, non? Empregan o americano pois para causar unha guerra de Rusia contra Estados Unidos, non? Entón, o feito de que o xogo xire en parte nesa conspiración me parece bastante interesante, non? Dime. Non, son máis, ia comentar que a min pásame con ese Call of Duty, non? Que, como ti dis, foi moi polémico e tal. Eu un dos poucos que xoguei a campaña inteira. E teño que dicir que non me enterei de nada da historia. Que é tan complicada, tan enrevesada, ao mesmo tempo tan ínfima, que é como... Se queres convencerme de algo políticamente, o sea, pode ser un videoxogo fascista, e ainda así non te censuraría, porque é tan malo que non me podes convencer, non me estás transmitindo ninguna mensaxe, sabes? Non me estou enterando da propaganda. Non sabes que Call of Duty é literalmente un xogo fascista, así que... Propaganda mal, non? Propaganda mal. Sí, totalmente. Si se quere ir ao Burger King agora. E falando de propaganda e todo o rollo, no Fallout, joder, todo o que son os refuxios que crea a empresa esta Vault-Tec, non? Sempre teñen por detrás un motivo oculto, non? Que se vendían como na publicidade, non? Do videoxogo, pois como un refuxio aí contra as bombas, tal, e realmente todos os refuxios son como unha rede de experimentos da empresa, non? Todos moi turbios, non? Ou super turbios. E logo está o tema do enclave, non? E o virus este de evolución forzada tamén para crear os mutantes. Se falamos tamén de conspiracións a nivel de ficción, home, Dune é un libro que basease tamén nunha conspiración, non? Como pode ser o Emperador e os Harkonnen contra a Casa Atreides, non? E todo o rollo das Bene Gesserit por detrás tamén. Claro, que me parece máis interesante, non? O outro non dixe de ser unha loita de imperios así un pouco tipo que falábamos algunha vez, non? Romano, a traición de Julio César, todas estas cousas. Sí. E as Bene Gesserit que parecen a man na sombra, non? Moito máis así elevado, non? Moito máis místico o punto. Bueno, vou citar a un bello amigo deste podcast, a señora Lamour, non? Porque hai tempo deron unha entrevista por aí, non? E sacaranlle esta cita, unha mítica cita, non? Del, Dicía, o máis importante que aprendín sobre a teoría da conspiración é que os teóricos da conspiración queren nela porque é máis reconfortante. A verdade é que o mundo é caótico. Non é a conspiración da banda xudía, nin de alienígenas grises, nin de reptiloides de 12 pés de altura. A verdade é máis aterradora. Ninguén ten o control. O mundo carece de temón. A mí pareceme bastante bonita, non? O tema de Moore de como ve el tamén é certo que pues, parte de unha teoría sempre del anarquista, un home así un pouco tal. Porque creo que, como falábamos antes, o estado e a conspiranoia creo que está bastante relacionado, non? É evidente. El creo que por onde el leva o camiño, non? De Moore pareceme bastante humano pola súa parte. Pero sí que me parece esa idea de entender as conspiracións como un asunto moi reconfortante, non? Para a humanidade ou para o que creen nelas, non? Case religioso, en boa parte case rozando a fe, non? Que poderíamos relacionarlo antes con esa fe cega, non? No que ti queiras, na ciencia, no estado ou no por onde queiras. Perante unha realidade, non? Que realmente non somos quen de asumir, non? As conspiracións funcionarían como unha serie de textos bíblicos, diferentes evangelios, que permiten pois, a moitas persoas pois, fuxir dos seus dramas diarios, non? Ou de, saime mal isto porque realmente que fan que me salgan mal. Claro, estou fodido nesta sociedade porque este tipo de cousas estánme destruindo, non? Ou fuxindo ou negando parte da súa responsabilidade
nestes males pois que asolan o mundo, non? Por exemplo, non vou reciclar porque realmente todo o mundo está aí facendo un Cristo ou X cousas de que realmente aquí ninguén, ou cando boto un chisme na basura de plástico, logo ve un camión e xunta todo, que me contou un amigo meu, non? Tal cual, uf. Sí, no, sabes, pero pequenas cousas, non? Porque isto non dixe ser pequenas cousas, non? O que creo que onde mellor funcionan este tipo de conspiracións. Logo hai as grandes, non? Pero ao final o que se sinala, non? Porque ese camión da basura que recolle dúas pequenas cousas, non? Eu creo que sinala xigantes ficticios, non? Que poden haber responsabilidade tamén moitas veces nas conspiranoias, non? Que como esas grandes entidades que controlan todo, non? Que todo o mundo se move dende a sombra e hai unha man misteriosa na escuridade que ao final pois fai discurrir a túa vida dunha maneira miserable ou mesmo noutros casos dunha maneira moi boa para algunha xente, non? E sempre me pareceu interesante, non? Esa relación entre fe, religión e casi conspiración, porque hai moita xente que realmente as vive como se fose unha pura religión, o sea, non é outra cousa, o sea, igual que podríamos chegar a interpretar unha religión en sí como unha gran conspiración, non? Sen ningunha proba, máis logo unha fe en algo que te contaron e que ti asumes como verdadeiro e tes que tirar para diante con iso, sempre, por suposto, frente a algún temor, sesa a morte, sesa o inferno ou o medo a que che fajan algo, non? Na outra vida. Non sei, tiraría que falábamos antes do de que son como textos mitolóxicos, como funcionan como especie de lendas mitolóxicas para explicar as cosas que non comprendes, mas do que comentas xusto, non o pensara antes, pero está guai pensar que as conspiracións van nos dous sentidos. Van no sentido de todo está gobernado por unha mao negra ou por un grupo de Illuminatis, pero tamén van polo sentido da anarquía. Quer dicir, a conspiración de que en realidade o goberno non é capaz nin de que reciclemos e todo de publicidade é o contrario, é que o goberno en realidade non pincha nin corta. E valen para os dous sentidos, simplemente vale para o que ti queiras que valga, sabes? Sí, totalmente. Pablo, non sei, creo que querías dicir por aquí algo tamén. Sí, xusto en relación a dúas cousas que sinalabas ti, tanto a visión, digamos, do escepticismo da conspiración, que representaría Alan Moore, a idea de non hai ningunha conspiración porque prácticamente nin hai control, sería como a hipótese absolutamente contraria a de Kafka. E logo tamén a idea de que as conspiracións o que é realmente unha especie de religión, pero que non ten tanto elite, grandes conspiradores, senón xente que o cree. Como dicilo, unha greixa un pastor, por falar en termos así moi religiosos. Estas dúas ideas, penso que as focaliza moi ben unha novela moi clásica sobre conspiracións, que é O péndulo de Foucault, de Umberto Eco, que conta a historia dunha conspiración ocultista en Italia, que como case todas as conspiracións así contemporáneas ou postmodernas, se queredes, ten de todo e come de todo. Mestura Illuminatis con alienígenas, con profecías maias, enerxías telúricas. O brillante da novela é que conforme che vai contando estas tramas, pareceche que do que vai ir é como que de todo isto é verdade, non? Que che vai contar as relacións secretas da orixe da humanidade porque un alien tipo Prometheus baixou tal. E realmente non. A graza é que quen leva a cabo esa conspiración son persoas que sí, teñen poder, son económicamente están nas posicións de control do Estado e das grandes empresas, mas que realmente non son especialmente listos, son xente tan parva como calquera persoa que leva un gordo de papel albal, non? Xente que está constantemente producindo lixo intelectual, comendo, regurgitando, e crea unha papa que acaba sendo confidente, non, bueno, moi atractiva e eficaz, porque realmente o que conta é moi guai, non? O sea, é un aspecto que ainda igual non falamos moito das teorías da conspiración, pero que son a puta hostia. O sea, gustanos consumilas como ficcións, porque realmente cada que che conta, pois, iso que, non, que o da Lúa é mentira, que foi Kubrick, e dices, hostia, que guapo, sabes? E se fose verdade. Sí, é verdade, claro. É que o de Kubrick a Lúa a min sempre dixen, joder, ojalá, non? En plan, oxalá pasase de verdade, dixen, que quero creer, es nesta quero creer, non? En plan de, hostia, sí, Kubrick ali grabando un aterraxe. E ademais, sobre todo por moitas veces, evidentemente hai teorías conspiranoicas, non?
ou conspiracións moito máis cribles que outras, non? Ou se basean en tal, non? Eu acordo de que esta chegaron a vendela semi-ben cando dicían que realmente non é que sí que se chegou, pero que realmente había como un plan B, por se non se chegaba, pois eso sí que estaba aí e tal, non sei que, bla, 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 non? Entón, empezan a mesturar que o máis problemático, non, destes puntos, que é a verdade e a mentira, non? Onde acaba un e onde empeza outro, probablemente non, seguramente, creo, o que falábamos antes, non? De historia convertida en conspiranoia e conspiranoia convertida en historia. Estou convencido que ao longo dos miles de anos de historia probablemente nos comemos algunha neste sentido. Creo eu, ou non sei como vedes vos, pero é probable, non? Sí. Sí, de feito, joder, comentaba Pablo o de Umberto Eco e eu penso que, por exemplo, en Italia toda esta, non sei se chamalo xénero de conspiracións, ten que estar influidísimo, pois porque en Italia é como un atractor, bueno, o Vaticano en particular é como un atractor de vendefubes que te intentan colar Sí, claro. sectas locas nas alrededores de Roma, de señores que te intentan colar movidas durante case toda a Idade Media para adiante, quero dicir, ao final esa figura do conspirador que se inventa unha movida loca e intenta e vai convencendo a peña vulnerable é unha cousa moi repetida, vai. Pero logo a película está de, non sei se coñecedes, a Day Life, que é como que de repente un tipo pos unhas gafas de sol e descubre como a realidade é como que todos os poderosos son alienígenas. Entón, non a vi. entón o tipo pos unhas gafas e ve como que todo que os cartéis de publicidade, libros, cartos, etcétera, teñen como mensaxes subliminais para subyugar ao que é a humanidade. Entón, por exemplo, ves un dólar e pon este é o teu deus, ou ves mira un edificio cun cartel enorme, pos as gafas e pon crece e reprodúcete, ou non cuestiones al sistema, non sei que, está bastante curioso, falaba un pouco Black moi Mirror. Platón, case, non? Tamén de Falaba de ver aí Zizek. a realidade e tal. Falaba Zizek de que era unha das maiores películas anticapitalistas de historia, a de Day Life, pero que sí que é bastante curioso, porque, joder, casualmente os poderosos e a xente Day rica sexan alienígenas. Eles viven, non? Para Sí, xente que efectivamente, está... eles viven, sí. Day Life. Moi ben. Bueno, pois eu, por abrir outro melón, non? Probablemente que logo cando escribín, agora estaba lendo e dixen, pois igual podería ser un tema de falangullo puro, non? O tema dos roubos, non? Os atracos, non? A ficción de ladróns. Mais non deixa de ser unha conspiración, non? A posibilidade de entender a conspiración como falaba antes Alba tamén, non? Como un simple delito, non? Onde dúas ou máis persoas trazan un plan de dubidosa legalidade segundo a legislación vixente para tratar de foder a outro ou de destronar ou do que sexa, non? Isto ao longo da historia pasou. En ese sentido, en xeral, a min as historias de ladróns, eu son moi fanático das historias de ladróns porque me fan moita graza, non? En plan, e hai, por exemplo, un episodio, porque además todos teñen unha narrativa moi semellante, non? Ou moi parecida ou moi tal. E hai un episodio de Rick e Morty onde parodian todo isto, non? Onde Rick odia as historias de ladróns porque di que, por se haya entrada, que a maioría da historia basease simplemente, dá o dato, lembra que o 60% dos golpes consisten simplemente en buscar e captar o equipo que o fará, que é onde reside a graza, non? You son of a bitch, I mean. Entón, dai se establecen, non? Segundo, bueno, podemos buscar por aí un pouquiño, normalmente películas de ladróns, libros de ladróns, non? Parten dunha introdución onde se establece o por que van roubar, non? A posibilidade do roubo ou o contexto do roubo. Por exemplo, en Ocean's Eleven, o señor Danny Ocean, non? O señor George Clooney vai roubar o casino porque o tipo está liado coa muller, non? Ese é o leitmotiv que o move, a parte dos cartos, evidentemente. Logo comeza a captación, que ven sendo o proceso de reclutamento de todos os socios que ocupa o 60% da película. Realización do roubo, non? O acto en sí, toda a trama que ven sendo as escenas de acción e bla bla bla. E logo está a conclusión ou explicación que realmente é o importante das descripcións dos golpes, non? Non tanto que se rouba, que pode ser calquera cousa, un maletín, unha mansión, unha caixa forte, un non sei que, senón como se rouba, non? Ese plan que é a graza das películas estas de como o fixeron, non? Como o conseguiron. E non sei se vos sodes moito de películas de roubos ou de ficcións de roubos. Non sei se estades enganchados aquí a... A min encántame. As do Italian Job clásicas, me encántame, tío. Hostia, Hai
hai unha peli de roubos que me encanta, pero que por desgraza non chegou a existir, que é un proxecto que ia facer Nacho Vigalondo, dirixindo, bueno, adaptando unha serie de cómics que non lembro cal é o nome, igual algún dos nosos ouvintes pode nos axudar, mas son uns cómics basicamente en que os superheróis son moi fortes, son tan fortes que a maioría dos superviláns xa están atracados, encarcelados. Non convertéronse nunha especie de viláns de segunda. E conta a historia dun equipo de superviláns que ten que roubar un banco. E teñen poderes, por exemplo, resiste que o corten en anacos, non? Pode rexenerarse así un pouco, dunha maneira un pouco torpe, entón atravesa os raios láser, queda despedazado e vais así raptando un pouco como pode e tal. É a hostia o cómic. É de Mark Millar, penso. É que non lembro o nome, pero é como Ocean's Eleven, máis con superviláns. É unha pena que Vigalondo non adaptase, que o proxecto final non saíse, porque teria sido un pasadón. A verdad que sí, soa ben. E por último, eu tamén así de engadir outro melonciño así pequeno, era o tema dos Men in Black, non? Que probablemente unha das conspiracións gubernamentais máis extendidas, non? Nos Estados Unidos, en certo medio en parte en todo o mundo, non? Por culpa de Hollywood ou dos nosos propios referentes locais de policía ou CNIs ou o que queiras, non? Comentar aquí. Hacía de Pablo. Sí, aquí temos que aplicar, por suposto, imos falar de Will Labazadas Smith, como todos o coñecemos xa. Pero esta teoría esta teoría dos homes de negro realmente tamén aportada por Expediente X, non? Os X-Files de Mulder e Scully, onde tamén aparecen, non? Hai unha mitoloxía propia onde realmente eles son os homes de negro, quero decir. Pero fora diso, hubo unha escena que me pareceu así semigraciosa, non? En Men in Black, que era cando en Men in Black 2 concretamente, onde tratan de presentar un tipo que está obsesionado cos homes de negro, non? E máis, este é un friki total, o típico friki, non? Representado nestas películas, así medio calveando, con gafas, dono dun videoclub. En el ten un tesouro que protexe con alevosía, que é unha cinta na que é narrada a historia dos homes de negro, non? Esta historia, ademais, unha parte desta historia acontece na propia película, non? Trata sobre isto, a propia película, super meta ese momento. E o curioso é que, bueno, se ven o tipo descobre a verdade, automáticamente ou posteriormente neuralizado, non? Fallo de mira pa aquí, non? E fallo o flash, e o tipo pois lle borran a memoria e lle fa un recordos novos. Fora desta graza, claro, inicial, que por certo, tipo dinlle, hai un momento moi extraño, non? Que lle din, bueno, agora o que vas facer é refacer a tua vida e vaste comportar, non sei que. E o tipo colle un bate e vai matar a nai. A min pareceme super sórdida ese momento, pero este é outro cantar. Dade a pensar, a min deu de pensar de que de algún xeito este home, claro, pasa a formar parte da propia conspiración. En plan, é víctima absoluta desta. É unha proba de que existe, que el mesmo é unha proba de que existe, que moito máis potente do simple feito de coñecela. Quero dicir, a broma é que agora xa forma parte disto. Non pode xa escribir en foros sobre a teoría. El é a teoría, non? De que é un neuralizado por parte dos homes de negro. Entón, claro, queda totalmente dentro da conspiración e non é quen de salir dela nunca máis. E máis, ainda que a descubrise, volvería a ser normalizado. En plan, está nun bucle ou nun lazo temporal que probablemente se repita nesta historia xeral dos homes de negro en Men in Black, como eles a contan, non? Scully e Mulder tamén en X-Files farán bastantes bromas con isto de xente que cree en teorías tolas cando son eles os que están vivindo as teorías tolas. En plan, teñen, non sei se vos acordades do grupo de frikis, non? Que traballaban con eles, aí van gañando en protagonismo nas últimas tempadas, pero é un pouco representar esa forma, non? Da xente que creía, eles, sí, creemos, pero hai teorías de conspiración, sí, pero a realidade é moito peor, non? Que o que falábamos antes, non? De Pablo e tal. Realmente, ao final, é que a realidade de X-Files, non? Todos estes mitos que les perseguían, non? De todo, realmente a explicación, sempre atopaban unha explicación ou semicientífica por parte de Scully, ou simplemente non molaban tanto, realmente, eran realmente problemas con asesinatos, problemas co goberno, non tiñan tanta chicha como a propia teoría da conspiración, non? máis melóns por aí para abrir, se queredes, ou comentar. Sí, mira, falabas antes das películas de roubos, e pensando noutro esquema como moi... Porque unha cosa que me gusta moito das películas de roubos é que teñen como un esquema moi fixado co que podes como trastear, non? Que te permite como facer probas. E hai outro esquema moi pechado que está íntimamente ligado coas conspiracións, que é o da resolución de puzzles.
o do mítico exemplo que seguro que estaba despensando xa dende o principio do programa algunhas, é o do Código da Vinci. Pero hai outro que tamén quería mencionar porque me parece graciosísimo. Non sei se viche esas películas de A Búsqueda ou National Treasure as de Nicolas Cage. Sí, claro que sí, claro. Todo Nicolas Cage está visto neste podcast. Bueno, que son increíbles. O sea, é que de novo, todas estas películas teñen como o mesmo formato que é basicamente coller os elementos dunha mitoloxía moi establecida, que por lo que sei, no Código da Vinci é a xuventude de Jesús de Nazaret, non? Ou unha mitoloxía que pretendes que facer publicidade nas pelis de Nicolas Cage, pois toda a mitoloxía está norteamericana del palo dos pais fundadores. E cuestionar que detrás de toda esa mitoloxía pois hai como un detalle en concreto que é oculto e que toda hai unha conspiración durante séculos para que non se saiba xusto ese detalle, non? Pois quen foi o verdadeiro asesinito de Lincoln ou que hai un secreto xusto se mires por detrás da Declaración de Independencia. Estas películas son casi sempre un LOL, porque o protagonista é como un criptógrafo que só el sabe as reglas do puzzle, entón só el pode resolvelo. Entón, en realidad é super pouco satisfactorias de ver porque ti nunca tiveches a capacidade de resolvelo, en realidade. Eu vou romper, a mí conste que me parecen entretidas estas, as de National Treasure. Sí. O sea, As de Nicolas Cage foi moi boas, tío. Na de Nicolas Cage hai un momento que comeza a axustar uns óculos aí raros como para ver certo espectro que é ridiculísimo. É ridículo, ben, que dicir, o da mesa do presidente, que hai unha mesa dun presidente tamén ali un momento moi tolo de decir, a ver, tranquilos. Conste que me acabo de acordar que Nicolas Cage tamén ten pelis que me prestan bastante, e unha delas tamén trata dunha conspiración, dun asasinato de conspiranoia, que é a de Ollos de Serpe, Snake Eyes. Boa, é verdad. Que unha moi boa peli de acción dirixida por Oliver Stone ou Brian De Palma, non sei, un dos dous. Está bastante guai, a verdade, en plan, é todo un combate de boxeo e pasa un asasinato e tal, e das que me prestaron, Sí, bastante boas. Pois falando disto, de películas de Nicolas Cage e conspiracións, coñecedes Mandy? Non a vin, tío, que tal está? Din que está moi ben, joder. É increíble. Básicamente, un grupo de adoradores de Satán violan e matan a muller de Nicolas Cage e no camiño invocan unha serie de entidades demoníacas. Nicolas Cage é un leñador retirado e decide vingarse a man limpa e matar todos estes demos satanistas e que non quede ninguén vivo. É increíble, unha experiencia. Gustaríame ser, perdón, a maior profesión deste mundo de ser a xente de Nicolas Cage. O sea, Nicolas, tío, creo que teño unha peli cara ayuda para ponerte diante, tío. Pois sí. Pois a das movidas estas de resolución de puzzles traías, porque aínda que son como un pouco lolailo, sabes, nos cojonados, tampouco están, non aparecen na nada, o sea, ten sentido que estean relacionadas coas conspiracións, porque, como falábamos antes, as sociedades secretas existiron durante toda a historia, e dende o medievo para adiante sempre estiveron, ademais, como moito gusto polas movidas do ocultismo, que se códigos secretos e formalismos requintados, e, a ver, en parte ten sentido, pois porque querían manterse querían ser secretas, querían manterse na sombra, mas tamén eu estou convencido de que en parte é porque é divertido facer puzzles e ter como contrasinais cos teus colegas e tal, sabes? En plan, como que todas as conspiracións da historia son, na realidade, unha crise de medianidade moi mal levada, non? A escape room da xente de antes. O equivalente a ese idioma inventado que facías cos teus colegas no instituto, sabes? Unha cosa. Comprocho. A versión paródica deste tamén é moi divertida. Non sei se coñecedes o episodio este de Futurama, que é como unha parodia do Código da Vinci, onde hai como unha especie de robot da Vinci feito de madeira, que está guapísimo. Pero ese é o mesmo onde Da Vinci é o burro, o máis burro do planeta. Sí, é ese capítulo. Ese, non? O de... Sí. É unha mierda moi boísima, Está moi ben, tío, ese capítulo. Bestial. Ese capítulo está moi ben. Bestial. E despois das sociedades secretas, como os canteiros dos Simpson, claro. Home. Que non só, bueno, nos canteiros tentranse susto nese capítulo nos canteiros, pero logo hai como outra sociedade que aparece habitualmente nos Simpson, non? Que está o señor Barnes tamén, e o conde... El conde Chocula. Como se habla? O Chocula, non? Algún tal que... Conde Chocula. Que va bien. O conde Chocula, o Teixano do petróleo. Sí, o Teixano. Que o rollo que, bueno, que eles que a veces
non, e ás veces é unha irmandade secreta e ás veces simplemente é o Partido Republicano de Springfield, non? En plan de... e ten a súa, evidentemente, a súa movida, non? De tal, a verdade, moi ben traído. Moi ben, Pabliño, creo que tes aí unha derradeira un melón por abrir meramente grande. Sí, de feito demasiado grande. Igual eu teño aquí unha chapa que flipades, pero vou alixerala un pouco. Porque eu non quería deixar acabar o podcast sen falar dun igual subtipo e virme moi arriba, pero unha forma posible de ficción conspiranoica que non ten moito impacto no mainstream e por iso é un pouco difícil de identificar, mas que está guapa. A ver se me explico un pouco ben. Refírome ás conspiracións, ás veces a nivel mundial incluso, pero que son executadas por xente super normal. É dicir, non así por funcionarios escuros do goberno, nin grandes empresarios, nin seres sobrenaturais, non. Pois xente normal que se xunta cos seus amigos e subverte a orde establecida. Vou así enumerar algúns textos nesta liña porque me parecen todos moi bons. Dar así exemplos destas conspiracións. O primeiro que se me ocorre, que non é o máis antigo, pero o primeiro que me voa a cabeza é un pequeno contiño de A vida e instruccións de uso, a novela de Georges Perec, que conta a historia dunha sociedade que se chama Shiranami, que son 3 homes, e son normais, eu que sei, pois, non sei, carniceiros, ponlle, que deciden xuntarse e, por pura progresión xeométrica, fan os cálculos, se cada un deles convence 3 persoas de que convence outras 3 persoas, din, hostia, pois, imos dominar o mundo, non? E iso fan. E deciden establecer nesta especie de conspiración puramente matemática, xeométrica, o requisito de estar, creo que son 2 días, suspendido sobre o chan dunha habitación de hotel cuns dados moi afilados entre os dedos dos pés, que me parece como un rito de iniciación moi extraño, pero suxestivo a súa maneira. Nesta liña vai tamén o lugar Orbis Tertius de Borges, que igual nin o detallo porque é bastante coñecido, mas, en fin, conta a historia de como unhas persoas imaxinan un mundo alternativo ao noso, van creando as súas enciclopedias, os seus dicionarios e acaban suplantando o noso. Son, de novo, non xente moi poderosa, senón literatos, intelectuais, tal. Onde sí que me quero meter é nunha novela galega potentísima e bastante pouco lida, eu penso, moi recoñecida no seu momento, mas hoxe en día é un pouco lida, que é Grupo Abeliano de Xosé Cid Cabido. Que, cando estaba así dándolle voltas a isto, estaba me custando moitísimo escribir, intentar resumir de que vai. A ver se o consigo. Son 7 persoas, 7 homes en concreto, que reúnense para facer cousas. A cuestión é que, por algún motivo, todo o mundo lles di que sí. A tal punto é así que van, se non lembro mal, igual manipulo un pouco as anécdotas, porque non teño moi boa memoria, pero se non lembro mal, van á Diputación provincial e dinlle aí o presidente da Diputación que abandone o posto e que yo deixe a eles que son moito mellores. E o tipo dilles que sí, claro. Bueno, pues con esta mecánica acaban roubando un banco, disolvendo a policía do concello, pero tamén fan cousas super normais, van poñer unha lavadora, dan un paseo en bus, van a ver a non sei que aldea, non? É todo unha especie de vagar durante 3 días facendo o que lles apetece, sabendo que por algún motivo ninguén lles vai dicir que non? É como unha conspiración guapísima porque non hai sombras, é toda a luz do día, simplemente a xente obedecelles. É increíble, de verdade. Hai tempo, dixen neste podcast, que a miña ficción preferida número 7 era Mega Man 2. E dixen que iría dando os números seguintes. Pois temos aquí o número 4. Grupo Abeliano. Hostia, cuidado, lista. Hai unha persoa que vive no Val de Umbría que leva a lista de fama. Persoa, véxote. Recoñézote e quérote. Rock and roll, tío, sí señor. Que guapa esta novela. Moi ben. A veces mola porque é conspiranoia no sentido de que como que pon de manifesto cales son os mecanismos do poder, non? Como podería supertelos simplemente dicindo cousas, non? De feito, hai unha subtraviña política por aí que para min mata a novela, porque é moito máis guai cando é moi surrealista, é moi
random, pero bueno, non se pode pedir Pois todo. queda anotado. Algúnas cousas E pola máis que liña- vedes? Sí, mira, pola liña do random, bueno, non pola liña do random, senón pola liña de cuestionamento de que parecen que son cosas que non son reais. Hai unha variante de conspiracións que penso que non comentamos moito, que son, eu que chamabas algo así como conspiracións ontolóxicas ou conspiracións que teñen que ver con que a realidade inteira é unha mentira, non? Pensas o exemplo clásico podería ser Matrix, non? Que toda a túa realidade é como unha unha realidade virtual xerada por ordenadores, mas tamén poderíamos pensar, por exemplo, na peli de Sete monos de Alba ou É a ou a miña ver se- peli favorita. Vos non sabedes nada. unha peli boísima, a que lle faltan monos, pero bueno. En realidade non a vin, falei dela, pero non a vin. Así ou que os monos podían ser os que eu quixera. Quédate, Alba. A conspiración é fortísima neste xa. A conspiración é fortísima. A versión paródica esta, non sei se coñeces o episodio dedicado ás conspiracións en Community co profesor Professorson, que eu penso que esta idea moitas veces conecta con un aspecto da conspiranoia que sería que directamente o da tolemia, non? De cuestionar que a realidade non é algo que ti comprendas porque non estás, ou ben porque hai uns fíos que moven todo por detrás ou ben porque ti estás perdendo a cabeza. E hai unha peli boísima que a mí me parece flipante, a máis que é un pouco incómoda de ver, pero a mí me parece boísima, que se chama Pi Fenocaos, de Aronofsky, que trata un pouco disto porque é como unha película sobre un señor matemático que está a punto de descubrir como unha formulación matemática que él intenta descubrila para poder predicir de maneira perfecta os movementos da bolsa. Pero pouco a pouco decátase de que hai esa mesma progresión matemática que está a piques de descubrir ou descubrindo, explica un montón de fenómenos naturais e sociais que ve no seu día a día. E é como que vai pouco a pouco perdendo a cabeza no sentido de que pensa que eses números están alrededor de todo o que ve. E tamén vai enlazando tamén esta mesma teoría de perda de caída na locura cunha especie de empresa xudaica que pensa que eses números están relacionados coa cábala e que o persigue para que non publique os resultados. Quer dicir, todo o tempo durante a película non sabes se o que estás vendo son paranoias que están dando a él ou son cosas que están acontecendo de verdade, e a película fomenta ademais esa ambigüidade para que ti non saibas se está tolo ou simplemente é un xenio matemático, non? Está moi ben, é unha peli moi guapa. Que guai. Pois xusto a semana pasada acabei de ler un libro que eu penso que cancha moi ben con isto que comentas, en xeral coa idea de conspiracións moi tolas, que é o Xeo de Vladimir Sorokin, que ten un argumento super raro, que é que en Rusia hai unha conspiración levada a cabo por xente de todo tipo que se dedican a secuestrar xente e baterlle no esternón cun martelo con punta de xeo quitado do meteorito de Tunguska. Este é o argumento. Pareceme maravilloso. Pareceme absolutamente maravilloso. Por que fan isto? Porque están convencidos de que dentro dos loiros de ollos azuis, da poboación humana con ollos azuis e de cabelo loiro, hai algúns que son fillos da deidade que creou o universo. Ollo, Attack of Titans aquí. Sí, pode ser. Faltaba, bota de rodelista, estamos. A cousa é que baténdolles no peito con este xeo de Tunguska, o corazón espertalles e fala. Entón, danlles co martelo, ponlles aí o maquinillo este para escoitar os latidos, non me lembro como se chama, bueno, un estetoscopio, como sexa. E escoitan como o corazón di o verdadeiro nome desta persoa. Bueno, a cousa é que, evidentemente, isto é unha cousa tolísima e en todo momento pensas, menudos putos fumaos, pero o guapo da historia é que é verdade, realmente son os fillos de Deus. O sea, decata este final da novela, ademais son uns putos nazis, quero decir, vas vendo como ao longa da historia asocianse ao nazismo, aos campos de concentración, mas ao final, o peor de todo, é que si son fillos do creador e si van ser capaces de levar a cabo o seu fin, que é borrar todo o mundo e crearlo de novo. E está moi guai, porque é unha destas poucas novelas onde os malos gañan e os tolos conspiranoicos tiñan a razón. É boa, é increíble, recomendo moitísimo. É parte dunha triloxía, eu non sei como segue, eu lín o primeiro como produto autónomo, moi guai. Guapísimo.
Bueno, eu creo que para rematar xa últimas alusións, últimos rogos, últimos insultos do programa, doulle a palabra aquí ao señor Rodicio para que presente un último plan, non? Que creo que máis que xa vai ser un pouco que é un desastre, non? De meter ideas diferentes e pa diante. Sí, máis que falar de xa nada en concreto, pois xa falamos case de un montón de obras que foron interesantes. Quería preguntarvos cal é a vosa teoría da conspiración así un pouco pop ou relacionada con xente famosa ou algo así que vos guste máis. Porque eu teño dúas, e as dúas ten que ver con xentes famosos norteamericanos. A primeira é de Nicolas Cage, que xa saiu hoxe, pero que flipa a teoría de que Nicolas Cage é en realidade un vampiro, porque hai un notas que ten unha foto que é verdadeira, a foto é verdadeira, dun soldado da época da Guerra Civil Norteamericana, que se o ves é claramente, o sea, é igual que Nicolas Cage, que é exactamente igual que Nicolas Cage. E entón, pois, Nicolas Cage sería unha persoa que ten como eso, 150 anos de vida que decidiu, cando tiña 130 ou así, facerse actor. Sabes que pasa? Que oxalá fose verdad, tío. É que isto sería boa, tío. Joder. O mundo é moito menos interesante do que parece, joder. É que, a mí, por exemplo, é que as dúas que teño son como pop así, jajás, pero esta me parece boísima porque de alguma maneira explica toda a locura de Nicolas Cage, sabes? É un señor que viu toda a puta mierda do século XIX, do século XX, e que non está ben, quer dicir que está un pouco perturbado por todas as cosas que viu, e claro, por eso é así, por eso ten esa personalidade de actor, sabes? Sí, totalmente, que ten todo o puto sentido do mundo, en plan, así, vale, veña, estou dentro, non, deste barco. Máis, claro, que máis si tiñas? alguén é un vampiro é Nicolas Cage, sabes? Sí, sen dúbida. Home, a mí a teoría de que Elvis está vivo parece unha puta hostia tamén. Hai varias de famosos que están vivos en realidad. Andy Kaufman tamén din que está vivo. Ou hai da teoría de que Elvis está vivo e que tiña sentido hai 40 anos, non? Pero conforme máis a xente pensa que Elvis está vivo é como, tío, espabila, que xa sería máis... A ver, tivo que palmar, igual é inmortal. Claro. Agora que Elvis estea vivo implica que Elvis é inmortal, probablemente, que é como unha nova teoría, ¿no? sabes? Porque el naceu, eu creo que debeu nacer a principios dos 30, non? 34, 35, 36, o sea, xa tería case 100 anos agora mesmo. Home, 100 anos non, joder. Case, digo, 90, joder, quero dicir. Joder, non tantos, porque suposta, o sea, el morreu nos anos 70 xa, non? No 77, iso sí como sei. Sí. Entón por aí, bueno, non, claro, 80 moitos máis ben. De famosos que están vivos, de famosos que están vivos, a miña teoría favorita é a de que Avril Lavigne morreu no ano 2003 e foi sustituída por unha doble chamada Melissa. Sempre fan. Que é unha teoría que naceu nun blog dun señor brasileiro que se lle ocorreu esta idea e convertiuse unha cousa extremadamente viral de que, joder, como que había un montón de cousas que explicaban que a rapaza en realidade non era Avril Lavigne e que cambiara de voz xusto nese ano e que xa non bailaba como antes. E de novo, pareceme a hostia esta teoría porque explica os cambios radicais de estilo de Avril Lavigne. Sí, Avril Lavigne era unha rapaza como skater girl e despois de repente era, non sei, quería ser Britney Spears. E era porque en realidad era Melissa que quería ser Britney Spears, tío. Que se chame Melissa, non sei por qué, pero faime moitísima gracia. E que ademais as teorías cos músicos normalmente suelen estar como bastante ben elaboradas, non? De como poñen puntos anos concretos de cando hai un cambio de estilo, cando cambian o pelo, cando se fai non sei que, non? Pasa con Paul McCartney, pasa con Robin Iniesta de Extremoduro. Había unha teoría nun foro super extendida de que explicaba que era un momento exacto en que, claro, Robin Iniesta morría de sobredose, era sustituído por outro, non? E como que este Rob é moito máis frío, que cambioulle tiño pelo rizo, pero ahora ten como máis liso, eu en plan, xa, heroína, sabes? En plan, xa, podemos explicalo, creo que pode explicalo. Pero moi tolo, en plan, pero as dos músicos suele ser algo así, non? De fui sustituído despois da morte, como tiña que seguir producindo pasta, porque non sei que había que aproveitarlo, tolemia. Estaba por algún foro, por aí de tal aínda. De todas formas, o de Avril Lavigne eu comprábao, pero é que o último disco está bastante ben, entón xa como que volveu. Igual Melissa morreu e puxeron a terceira Avril Lavigne. Claro.
A ver, eu sempre Rafael direi que Francisco. a miña favorita sempre, a ver, non favorita, pero sempre teño moito respeto para a Área 51, sempre me fará moitísima graza. Sí, O tema de que temos ovnis ali ou extraterrestres ou tal, eso sempre direi, joder, mola, ¿no? En plan, a idea de pensarlo digo, sí, va, seguro que sí, ¿no? En plan, putos Estados Unidos, ¿no? Joder, Pero no GTA San Andreas estaba o The Truth que Sí, que estaba o fumeta todas as hippie de... Sí, que era boísimo, joder, que sería boísimo, sí. Claro. A ver, eu teño na miña habitación teño o póster de Mulder de I Want to Believe, o sea, non podo negar a miña propia conspiración. Pero son fan, de logo, de algunha merda como moi rara, tipo Charles Manson era un agente da CIA, sabes? En plan, a ver, por qué? Están ¿Por qué? Está como moi elaborado, tal, e empezas a buscar e dis, pero por qué, sabes? O sea, pero en que momento, non? Chegamos a facer isto, non sei, son moitas mostolas, quero dicir, a mí moi fan sempre da tolemia e destas cousas, non? Mais cousiñas, a ver, non sei, Alba, se tes algunha favorita, por exemplo, esa tiramos pa bingo. De conspiración. Quedas con algunha? As vacinas con microchips. Alba. Non sei se terei unha favorita. Non sei se podo decantarme así. Podes crear algunha, inclusive, Se queres, empezamos a crear entre todos algunha e a que ti, sabes, promovas, o sea... Encantaríame que ahora se fose de clase e xa así, a conspiración contra Xulio César, sabes? O sea, a miña favorita. Pareceme moi ben executada. Eu o problema que vexo é que nada que digamos vai superar o de Melissa, así que sí, evidentemente. eu renuncio tamén a miña quenda de palabra. Pareceme correcto. Bueno, pois imos ao noso, imos facer as nosas vidas e ese tipo de cuestións. Vémonos bueno, como espera, sempre. un segundo. A miña teoría da conspiración favorita é a de que Darío e Guillermo en realidad son a mesma persoa. Sí, a É miña verdade, tamén. é verdade. A miña tamén. Vale, Darío, xa sabemos. Perdón. Bueno, pois ata dentro de 15 días, por suposto, como sempre, aquí estiveron Alba, Darío e Guillermo, que sabemos que son a mesma persoa, ou Rodicio, os tres, Pablo Pesado e eu, un servidor. Así que nada, vémonos no seguinte, que non sabemos de que vai ir, pero dal juira. A Buriño. Durante uns minutos corrinche detrás Urano, Saturno, Xúpiter Non sei onde estás Sentado no porche Todo está en paz Eu son o último terrícola Non fun quen de marchar No meu telescopio Made in Taiwan Vexo aparecer